Ás veces os galegos buscamos máis as nosas diferenzas que o que realmente nos une. Como se dunha historia imaginaria se tratase, pensar xuntos parece imposible. Pero a nosa viaxe nace cun propósito común. Para iso, situámonos no territorio e facemos unha sinxela pregunta. Que une os concellos de Ares, Cabanas, Fene, Ferrol, Miño, Mugardos, Narón, Neda, Paderne ou Pontedeume? Todos forman parte do GALP, Grupo de Acción Pesqueiro Golfo Ártabro Norte, sendo todos estes territorios destinatarios de subvencións mediante proxectos que impulsen o desenvolvemento sustentable das zonas pesqueiras. Las ayudas yo creo que daron una concienciación a la gente de que tenemos esta ría, de que la tenemos aquí, que no podemos vivir a espaldas de ella, sino que hay que darle ese valor que tiene. Bueno, penso que é importante como sociedade non esquecer que un pobo costeiro, como pode ser Cabanas, non pode vivir de costas ao mar. Non? Cabanas, a ría de Ferrol, ou se baixamos un pouco no mapa ata Miño ou Paderne, a riqueza do mar ten un escenario común. É o que nos fai diferente de outras zonas do mundo. É o noso valor principal. É o que temos que reivindicar. Yo quiero la ría y cuidarla me satisface. É o que nos ten que unir. Durante o último período do 2016 ao 2020 desenvolvéronse múltiples proxectos tanto dende administracións locais, asociacións, entidades privadas ou confrarías. Se non temos os GAL, parte das empresas non poderían funcionar. E máis, hai moitas empresas indirectamente tamén do mar, non están vinculadas, pero indirectamente pois tamén están aproveitando estes fondos para poder intentar proyectarse hacia arriba, ¿no? Sí, se non foran por elas, básicamente, non sei como nos iría. Pues mira, a nosotros nos permite financiar en parte una inversión importante para una empresa pequeña como es la inversión en maquinaria, que de otra forma sería muy difícil. O sector pesqueiro do Golfo Ártabro Norte competiu nas últimas décadas con outras actividades económicas con forte implicación na zona. Durante este tempo non miramos o mar. Acostumámonos a que fose un traballo duro e sen prosperidade. Ainda que entendemos que o marisqueo cada vez está peor e os socios cada vez son máis reprimentes a traballar e márchansenos, o que estamos intentando fazer é, como dixen antes, abrir outros camiños. Eses outros camiños dos que fala Jorge son os que impulsamos dende o GALP Golfo Ártabro Norte. Buscar unha solución para a ría, sobre todo para o tema do marisqueo, que é o esencial, e que podemos traballar moitos máis socios. A gran maioría das persoas que traballan directamente no sector pesqueiro pertencen a unha das nosas 6 confrarías. Por iso, tanto de forma directa como a través dos seus socios, forman parte importante das axudas económicas do GALP. Ven en proxectos que solicitan os socios, ven en melloras para o propio funcionamento das confrarías. As cetarias permiten mellorar as condicións de venda directa. O que facemos é colocar centola, lubricante, nécora, é como un expositor de venta al público, a xente entra, ve o produto realmente, e depois temos un acuario pequeno, non? Que sería, entre comillas, unha representación da ría, pero un pequeno, non? E tanto en Barallobre como en Ferrol inciden directamente no prezo que reciben os socios polo produto. Hai moitas pequenas empresas e autónomos que, vinculadas ao sector pesqueiro, apoiáronse nas axudas do GALP para investir en novos equipamentos e maquinaria, como é o caso de Xosé Ramón na peixería Mares de Ares, ou o caso da peixeira Helena, que investiu nunha cámara frigorífica para conservar mellor o peixe. Se hai algo do que presumir en Galicia, é das nosas rías. Pero factores como a industrialización das zonas costeiras afectan a calidade do noso litoral, especialmente na ría de Ferrol. La ría está acabándose de saneamiento, sabemos que las aguas empiezan a verse más limpias, los olores ya prácticamente desaparecieron, quedan los fondos que son los que hay que intentar regenerar. Precisamente dende a Cofraría de Mugardos, apoiada polas axudas do GALP, estáse a traballar nun proxecto innovador de mellora produtiva do fondo mariño. Nos permite un cuidado muy bueno del suelo, lo mantiene oxigenado, descompactado, o sea, no duro, y eso favorece la natalidad de los moluscos.
A nivel económico, porque nos permite trabajar superficies muy grandes y repoblar o mantener producciones decentes de especies autóctonas. Y después a nivel humano, porque ayuda mucho a las condiciones de vida de los mariscadores. É un traballo necesario para poder regenerar as rías. É un tractor de orugas que, aínda que evidentemente non é unha embarcación, si ten a característica de que pode flotar, é anfibio. Hai certas zonas, como sobre todo nas rías do sur de Pontevedra, onde estes traballos se poden mecanizar con tractores agrícolas convencionales, pero hai moitas zonas onde é inviable e onde este vehículo ven a suplir esa necesidade. A innovación pode mellorar moitas vidas e atopar solucións que sexan compartidas por todos. Esto es el resultado final, gracias a la ayuda que hemos tenido del GALP, que es una línea de infusiones del Camino de Santiago, y alguna, en particular esta, lleva alga. En este caso lechuga de mar, que aporta ese toque salado y marino que hace que el producto sea muy diferenciado, y además todos sabemos que las algas tienen muchos minerales. A vantaxe que temos no noso territorio é que a produtividade da terra participa da vida do mar. Estamos en Paderne. Paderne es un municipio costero, aunque estamos en la parte de montaña, y precisamente eso es lo que nos hace especiales, en particular con este proyecto, porque somos capaces de juntar dos mundos, la parte rural del interior con la parte rural de costa. A mestura entre sectores, servizos, mar e campo forman parte dunha actividade económica productiva que pode nacer dende unha aldea de Ares. Estáis en Barracido, en el Obrador de Laura. Es un obrador multifunción. Hacemos de todo un poco, tanto empanadas, como pizzas, como tartas, como brazos de marisco salados. O obradoiro era dos avós de Laura e levaba pechado dende o ano 89 por mor dun incendio. La ayuda para mí fue muy importante. En vez de una poca producción, te metes a mucha más producción, puedes coger más personal, distinto que si empiezas desde cero, es un porcentaje muy importante. Bueno, empezamos siendo 2 y ahora somos 4. Os novos proxectos emprendedores crean emprego e dan servizo aos habitantes do noso territorio. E o máis importante é que influen inevitablemente nun cambio de narrativa. Esa narración trabállase a partir da divulgación, o turismo, ou, por exemplo, dun necesario centro de día para persoas maiores. Se queremos presumir de ser unha zona costeira que vive de cara ao mar, esa parte mariñeira ten que estar dentro de nós. O Centro de Interpretación do Medio Mariño de Cabanas nace coa vontade de ser un espazo de encontro e transmisión do coñecemento ás xentes do mar e tamén como un espazo de referencia para o coñecemento do medio mariño de Cabanas e de todo o entorno do Golfo Ártabro Norte. Non só Cabanas pode presumir dun pasado mariñeiro. Redes, Ares, Mugardos ou Pontedeume son portos cunha gran tradición pesqueira, que, sobre todo no verán, viven do turismo. Teño moitos coñecidos que cada verán están tendo problemas para encontrar un aloxamento, non? Turístico. Entón, agora mesmo hai demanda. Dos proxectos máis importantes foron os que proporcionaron aloxamento turístico ao noso territorio. Debeu ser, no ano 16 ou 17, e a idea inicial era simplemente rehabilitar os pisos e, bueno, despois xa se vería se se vendían ou o que se facía con eles. Pero despois fomos vendo que, digamos, nos concellos de arredor íanse facendo obras máis destinadas ao tema turístico tamén subvencionadas polo GALP. Entón, pois, cadrou que tiñamos feito investimento e vimos que había unha maneira de encaixalo e houbo. O ter coñecemento da subvención, pois claro, deu-nos máis posibilidades, non? Para facer a rehabilitación xa dunha maneira como máis rigurosa e darlle digamos, a función de aloxamento turístico. A fermosa decoración de Afalúa, en Pontedeume, son motivos mariñeiros. Son motivos do noso pasado, das nosas tradicións, as dunha vila que leva o mar nas veas.
Cando falamos de mar e mulleres sempre falamos mal. E hai xente que non ve o mar. Traballos mal pagados, traballos mal recoñecidos. E o que decía antes de ver a xente traballando e decir, oh, mira, é que sale de aí. Pero neste novo mundo que estamos a construir, todas buscamos o noso protagonismo. Al principio nos parecía un proyecto un poco ambicioso, porque sí que es cierto que no había por la zona casi ninguna trainera femenina. Al final es un barco muy grande, que requiere no solo 13 personas, siempre tiene que ser mínimo 18 o 20. Cristina lidera o proxecto do Club do Mar de Mugardos, que tamén optou polas axudas GALP para competir cunha embarcación con preto de 20 rapazas, dispostas a cumprir cunha tradición maioritariamente masculina. Sí, considero que es un club impulsor del deporte femenino, porque desde el minuto 1 apostó por nosotras, incluso sabiendo que es muy difícil a veces pagar el plazo de la inscripción y que luego que se te quede gente por el camino, y ellos siempre apostaron por sacar el barco en verano a competir. Os clubs náuticos da zona presentaron diferentes proxectos con valores de igualdade, medio ambiente e promoción deportiva. Quizáis noutro tempo demos as costas ao mar, ou quizáis non tivemos as ferramentas, o poder de decisión ou a rendibilidade para aproveitar o noso medio natural. Sigue vivo equipo! Apoyo, apoyo! Un medio natural o suficientemente valioso para ollar cara a él. Acabamos de coñecer algúns dos proxectos que se levaron a cabo durante os últimos anos no GALP Golfo Ártabro Norte. Todos forman parte dun xeito bastante ambicioso de querer mellorar a vida dos que vivimos aquí. Xente con bellos soños, con novos proxectos e con moita ilusión. Todo co denominador común dese mar que convive cada día con nós e do que formamos parte.